Pois eu estou aquí penellando para facer unhas cortinas. A colla almohada distraime moito, porque outras van a memoria e eu colla almohada e faime a memoria, que me olvido de todo con a almohada. A única me aprendiu a penellar foi miña tía Dolores de Pescaduira, a irmán de meu pai, a miñas primas cando me engaño, que ela cando me falleceu, fun a xunta a miñas primas, iba a xunta a miñas primas cando me engañaba, e elas botábamos o labor dereito, a viña seguía. Este ano non é a mostra do encaixe, eu tiño moita pena. A ver se po ano que ven nos vemos. Isto, nada máis.